Ola, moi bons días a todas e a todos. Oise ben. A verdade que despois de escoitar a Alba María é un pouco duro, A miña voz non é tan bonita, sinto. Moitas grazas ao Movemento Arredista por convidarme a decir, como dicíades na introdución, un saúdo. Moi brevemente, eu quería vos dicir dúas cousas nada máis que teñen que ver co día de hoxe. A primeira é que todo o mundo anda pois moi preocupado pola política internacional, ou iso parece que todo o que nos ven a través dos móviles, a través das televisións, a través de toda a propaganda que temos que nos abafa. Eu acabo de estar agora nun gran centro de debate, de discusión, está aí abaixo, sabedelo ben, é Casa Abuela, non? Claro, dicíalle outro día a uns veciños, mirade, a orde internacional parece que non cambiou. Os rusos siguen sendo os malos fronte a que os americanos son os bons. Ese é un pouco a orde internacional na que seguimos. Pensar agora mesmo, non sei, ben má cabeza o caso de Níxer en África, non? Aí cos marcos ben colocadiños, aí a escuadra e o cartabón. Fronte a iso, podemos nos reaxir, por exemplo, desde algo concreto, desde o local, como pode ser Dodro, un concello humilde que veu nacer a Reboiras, é un concello que, cando ten a oportunidade o nacionalismo de facer cousas, vense non só a película que se preestreou aquí, ou a rúa Moncho Reboiras, senón, por exemplo, o chan que estamos agora pisando, que estou segurísimo que Moncho Reboiras estaría contento de que ese chan fora como conseguimos cando o goberno de Dodro tivo esa oportunidade a través do nacionalismo de conseguir que ese chan fora dos veciños. Eu creo que esa é unha ensinanza que temos que aprender e aplicarnos desde o local para exportar e para que xustamente ese neoliberalismo, ese capitalismo que nos abafa, que non sexa o que realmente ande alrededor das nosas cabezas e mande na nosa vida. Aprendamos desa estrela que foi Moncho Reboiras, que quen me dera a min personalmente que non fora a rúa dunha persoa asasinada, que fora a rúa dunha persoa que conseguiu transformar o país. Pois iso creo que é xustamente a tarefa que nos deixou encomendada Moncho Reboiras, que temos que seguir para transformar este país. Moitas grazas.